Dos 100 traballadores do Centro Residencial de Amicos en Comoxo vacináronse un total de 90, o que supón case un 100%. Os que non o fixeron foi debido a prescripcións médicas. Si houbo pleno de vacinacións nos usuarios, foron un total de 30 os que recibiron esta primeira dose da vacina. A maioría deles fixérono con moitos nervios. É o caso de Marcelino, que agarda que a partir de agora se vaia recuperando a normalidade. Ben, un pouquiño nervioso, pero ben. E doeuche? No, para nada. Non A ver, a partir de agora o que reacciona como... Pero estudiaron os científicos e penso que vai salir todo ben. Tiña medo e ganas, as dúas cousas, porque ao ser diabético e ao estar operado nun tumor, pois teñolle medo á reacción. Si, teño moitas ganas de que acabe, de ver os amigos, de volver a ir a traballar, de empezar unha vida nova outra vez. Dende a dirección da entidade destacaron tamén a importancia da vacinación como medida máis efectiva contra a COVID, mostrándose moi contentos de iniciar este proceso cara á inmunización, tras os malos momentos vividos durante o mes de abril, cando un total de 30 usuarios e traballadores do centro resultaron infectados. Daquela, afortunadamente, todos evolucionaron ben e non precisaron ingreso hospitalario.